As obras de acondicionamento na finca de Goiáns obrigaron este ano ao cambio de emprazamento da Romaría das Letras. Esta 8ª edición celebrarase no Parque da Cachada a partir das 11 da mañá con actividades diversas para todos os públicos, nas que a lingua e a identidade galegas son o fío condutor. Un espectáculo que é unha festa de todos e que é unha romería das letras donde cabe todo. É unha romería, xa sabedes que é unha romería, unha amalgama dunha multitud de eventos, poden ser gastronómicos, festivos, folclóricos e tal, non? Pero aquí estamos ante unha ensalada de actividades que refundan o que é toda a cultura galega, pois ben a través do folclore, do teatro, da música, pero dentro da música e do teatro hai moitísimas variedades que tocamos casi todas, a música de bandas, a música de gaitas, folclore, os contacontos, xogos tradicionais e populares, as cantareiras e tamén a etnografía. A figura de María Vitoria Moreno, escritora homenaxeada este ano nas letras galegas, estará moi presente durante toda a xornada, coa lectura de textos da súa obra e unha exposición fotográfica. Para falar dunha obra a máis importante quizá é, diríamos que a novela Anagnórise, que significa descubrimento, identificación. Unha novela entretida que pasa por ser de amor, que pasa por ser feminista, unha novela de tese, de viaxe, pero onde un rapaz, un adolescente se vai descubrindo a si mesmo, por eso de aí ven o nome de Anagnórise. Dende a Asociación Cultural Barbantia e dende o Concello de Boiro fan un chamamento á participación da cidadanía neste evento festivo.